Na espiral do opérculo. Primeira parte. Nin ser, nin deixar de ser. É o que nos queda. Nun lugar indeterminado, dúas intérpretes calquera, unha fiestra, 3 paredes, mosca opcional. Diseminada baixo as folerpas do cigarro consumido, a pel emancípase da coherencia, renegando de envoltorios. A mosca do lado equivocado da fiestra criba o seu cativerio nunha peneira de afumados circunloquios, de gran e palla, de terra e proximidade. Venta marusía, albisca sedición, imposible seguir disimulando. Sae coetánea espera, entra equilátera atracción postergada. Tece unha equidistante armazón de liñas invisibles que non conducen a ningures. Só a ti, a nós, o efémero do momento, o plausible da realidade, a unha baralla sen reis nin raíñas, destronada. 40 en copas, champaña e amorodos. Arrástrote. Esta man non a leva ninguén, dá cartas. Cala. Bícame. Escoita. Si? Eu... Un crescendo de improrrogable silencio. Benedicto e Beatriz trabucábanse. Antes e despois. Ti e máis eu, estorbo ao mundo. Non precisamos de adivais que nos afasten, non tampouco das doutrinas de seu. Medramos na extenuación de debullarnos, en revoltas de ecuánime ardentía. Imposible lapidar tamaña verdade. A verdade das que foron guindadas ao inferno das diferentes, as que ninguén agardou. Lémbralo, non nos agardaron, e soubemos de socate que nunca o farían, e sempre nos deu igual. Será que nos atrae a idea de caer nesta fondura, lonxe de todos, desaparecer no abismo, indefinidamente. Un día remanecerán aquelas que deron por mortas. Solidificado un núcleo, abrasaremos a terra. Mais que faremos agora que sabemos desta recíproca imperfección? Pechar o muíño ou seguir amasando a vida? Escorrentar a serpe? Anicarnos? Eu digo, sementémonos, botemos raíces ata chegar ao teito e cospamos cara abaixo, outra vez, como xa fixemos antes. Cargaremos co feixe da incerteza ata que dobremos, pois só erran as ousadas. Esas idealistas en vías de extinción, apátridas do conformismo, clandestinas. O que entre na brazada será noso, o resto sóbranos, a obrigación da rima, o verso libre e anárquico, a frase lapidaria cicatrizando o muro, lapsus calami dunha elipse urxente. A perenne diatriba sóbranos, o discurso empoeirado, xa ilexible, o soliloquio do espello. Ti que dis? Deostadas as palabras, abrazamos os feitos. Intermedio. Co mesmo tino bordean os abismos, coa mesma pulcritude. Esvaran polos días con andar funambulesco, profanan o barro, danse forma. Dúas madeixas aleitando un novelo, tentacular, enmarañado, indivisible. Xa alguén o dixo, merecen o peor, merecen amor. Fin do intermedio. Ti, que sabes da toxeira que a chuvia mansa alagará, incítame a representarte. Quero defender a disléxica rabuñadura no meu lombo a lume gravada, temporizar as tonalidades, afrontar en consenso o castigo, trenzarme no teu pelo de edre e ortiga e probar a inofensiva toxicidade disuasoria, saltar ao baleiro irreprochable do común, ao arrabalde dialectal das que apremadas enmudecen. Quero ser disidente vagabunda, perdida, na túa mirada perdida. Iso quero ser, nómade nos teus dominios, nómade en ti. Buscar o acougo no narcotismo do teu veleno inoculado e moldear, coa arxila desprendida tras o teu paso, os alicerces sobre os que levite esta sorte de esperpento.
aínda en suspensión, recibir a represalia pola miña ousadía e, ebria de ti, vadear este desconcerto de melodías en constante eiva. Desisto, afúndome sen o teu remo, aférrome a el nun mimetismo crónico, eríxome en lascas, arríncoas, e construo con elas a estacada que nos manterá a salvo de nós mesmas. Que clase de afastamento é este que nos impele a colidir? Xa non nos pediremos máis. Menos será moito. Perdín a conta das veces que estas dúas extrañas asinaron o final da súa viaxe en coiros. A conta das veces que o moucho renegou da noite. Mais aquí seguimos. É o que nos queda. Rondó, inexorablemente. Sábesme a música desordenada, a uveo de 7 estalos, a regueifa, a cantiga e a sonata, o laio do saxo no recalmo das noites de verán, e sábesme a rondó, as máis das veces, sempre acabo volvendo a ti. Gústame improvisar no caos do teu pentagrama, morderche os beizos, piano, piano, e escoitar como van lañándose as envolturas nesta ópera que non dirixo. Ser silencio, crescendo, coda, o pouso, inconfundiblemente alegro, que xace no teu ventre desafinado. Muller fervenza. Vou abrazar a luz candeal que amorne a pel, suturar feridas con palabras que nunca foron, abrollar co ímpeto da fervenza, así briosa discorrer río abaixo, erosionar o leito coa fortaleza recuperada e destruir os diques que me conteñen, deixando atrás tanto escuro. Avanzar ata chegar ao mansío anhelado, renacer vizosa noutras marxes e constituirme fauna ou flora, urxente liberdade. Como a corrente, nunca máis regresar, non volver ser contigo, ser nomeadamente eu, muller fervenza. Tatuaxe na ferida. Agardei por ti nas engurras da desesperación, no desterro de chairas e soidades, das indérese que liscou cando a sede acredora. Respirei a indiferenza do teu retrato, o único que esqueciches, e claudicaron, reventaron as paredes. Bastábache con remexer nos cascotes, procurar no reverso da ferida as coordenadas exactas, perderte comigo, pero elixiches queimar os mapas e perdémonos por separado. Xa non concibo desenlear a realidade, xa non facérmonos indelebles, xa non empréstitos ou prórrogas, finais ou principios. Só quero que deixe de cheirar a limpo no recordo aquel teu riso. Algún día. Espido ante ti. Espido ante ti. Álzome como a silandeira rocha que agradecida soporta, en vagarosa redención, sobre as súas cicatrices a pálida escordadura das ondas. E medro. Segunda parte. Amade ata que vos doia. Ondas e rochas. Ás veces, as menos, semella que se acariñasen. Outras, eternos rivais sorprendidos nun simétrico e apaixonado tango. E outras, simplemente, ondas e rochas, como a ti, como a min. Da inocencia primeira. Apréndeme a mirarte en silencio, préñame os ollos de vida. Quero nacer en ti, contigo, empoleirado na crista da onda, desfacerme en areal vitorioso, ao abeiro da duna maternal. Quero enxergar o voo húmido do caldeirón, ronsel de fulgor e liberdade, e non sentir senón orgullo. E cando a noite me chame, abrigarme co teu argazo, deitarme na pedra de sal, en cuncha de maina estancia, e espertar mañá convertido no engaiolante opérculo
que acendo o brillo das miradas cativas, da inocencia primeira. Xénese. Era inxenua a illa que habitaba aquelas tardes. Verán do 82. Ninguén nos preparara aínda para a vida. Dese modo, fabricabamos soños cos refachos do salseiro. Así éramos, 3 peixiños voadores debuxando océanos en cada poza, a virxindade do lenzo en branco, unha sorte de armonía a bater contra as ondas, ou o reloxo de area que ninguén, por medo a anticipar a noite, quería voltear. Eu sigo vindo a esta praia 40 anos despois. Pouco queda xa daqueles días. Só unha cousa, igual ca onte, remanece. Meus pais, cos pés ancorados na Aurela, faros irredutíbeis. Algún día tamén eu serei pai, como ao mar. Novas linguaxes. Cando chegaches aquí, da aridez do meu peito brotou un manancial. Non podendo contelo, desbordei sobre ti, e inundándonos de nós mesmos, nacemos de novo. Que fortuna en bebernos dese modo, comernos así, líquidos, ata saciar a fame e a sede, desligar as branquias, canalizar o fluxo e chegar á abundancia deste mar que nos acolle. É sobre a espiral do opérculo que cartografamos o noso futuro, non trazando liñas senón pontes, vertebrando de camiños a viaxe, que enfrontar as tormentas non anegue cada dársena, nin mingue tantos azuis. Só erguidos na preamar remontaremos a corrente. En silencio, dixen, cartografamos futuros sobre a espiral do opérculo. Pronto deixarei de escoitar a voz do home que un día fun. Agora a miña boca fala a túa lingua. De como ela contivo temporal. Cores de escama reflíctense nos teus ollos de preamar. É aí onde eu quero ser, no aloumiño da redeira, nas tardes de froita madura, no refuxo da túa dársena. Ser contigo bastión de confianza, enseada na que fondear, galeón varado na túa calma. Acaso a onda que cauterice o lume, a lentitude de certa escuma e o salitre, xa perenne, nos teus beizos. Illa. Os lunares das túas costas son o arquipélago no que naufrago cada noite. Antes da luz, queimo a última bengala só para contemplarte. Chegar. Nadamos xuntos. Nadamos tanto. Xa non se vía a costa. O casamento. 26/05/2018. Non foi senón, coñecerte, unha orxía de bolboretas no debalo de maio. A puntualidade da vida, contra todo prognóstico. Compromiso. Con esta palabra nace o poema, nacen os espertares de mans enredadas, o olor a pan da túa pel morna, o ágape mesmo das caricias. Arden nesta palabra os corpos, a nudez explícita de mirarnos, a celebración da carne, o magma, tanto tempo adormecido, estoura. É daquela que acordamos a lexitimidade da pertenza, anoando senllos destinos cun anel de arame, pois non é material a nosa riqueza. No convite das bocas profesamos. Afirmo que con esa palabra naceu o noso poema, que con esa palabra celebramos. Idem. Se choras, choro. Se ris, río. Se río, auga. Se auga, esta corrente de paixóns que nos arrastra, que caprichosa nos abraza. De lume e xeo. Coa lentitude que o faría un glaciar,
As miñas mans. Ben, con toda seguridade, un chisco máis rápido para ser sincero. As miñas mans, dicía, as miñas mans avanzan coa impaciencia do poldro sobre a península do teu corpo, buscando desesperadamente transformar a carne en lava e conseguir así fundir nun só dous elementos. Non sería acaso fermoso vagar dese xeito pola terra ata que o lume nos apagase? Inverno contigo. Prisioneiro, o lume que nos envolve arde envexoso. Fora, a neve celosa e libre rabuña os cristais. Darían o que fose por ser nós, aquí e agora. El morrer abrazándoa, ela esvaer o seu carón. 13 adaxios para ben amarnos. 1. Bálsamo de noso esta inminencia ante o contacto, ora mansedume, ora disposición. 2. Botamos raíces nesta certeza de querernos, sabémonos patria. 3. O teu corpo é un xardín, un bosque, nas túas polas aniño, nos teus brazos. 4. Aí dentro, na complicidade que acontece entre un bico e o seguinte, nesa casa habitamos. 5. A iso olen, a madeira e a lavanda, a iso, afogar os teus abrazos. 6. Nos teus ollos cando ris, ese canto de paxaro. 7. Aínda a través das espiñas, tamén. 8. Clandestino, entre as cerdeiras, teu perfume vespertino. Eu, asunción e irreverencia. 9. Como a árbore que desafía a fervenza, parecese non temer nada, así nós polo mundo, estando xuntos. 10. Enlearnos así, irremediables, como anguías nun baile descarnado. 11. Neste claudicar dos beizos, senllos corazóns ardendo. 12. Do meu camiño ti és o faro, a inesgotable candea. 13. Escribir con cada paso un manifesto, celebrármonos. Prosa poética para amantes versados. A pausa. Todas as tardes ás 8 en punto, cando o sol adiviña próximo o seu declive, o impaciente portugués sae ao balcón e comeza a tocar un fado. Entón, e tamén como cada tarde, a fermosa muller de esvelto camiñar pasa por diante do lusitano, que na escuridade da súa cegueira fai enmudecer o desgarro do instrumento. Só nese preciso instante, e se acaso tributamos a atención requirida, poderemos comprobar como durante o levitar dun suspiro a praza ao completo cesa nos seus quefaceres. Preguntaredesvos como podo sabelo. Seino, sinxelamente, porque tamén eu me deteño a mirala. Cronómetros. Aínda sendo considerados unanimemente como dous dos mellores remudistas olímpicos de tódolos os tempos, nunca temeron que unha carreira ateigada de éxitos chegase á súa fin. Non botarían de menos os flaxes, a popularidade, nin o diñeiro. Tampouco a vertixe de saberse invencibles. Por moi rápido que voasen pola pista, o pulso dos seus marcadores era outro ben distinto, o de aqueles que, en segredo, se devoraban paseniño. Hoxe, aos seus 84 anos, seguen achegándose á vida sen demasiada presa. Hai quen asegura terlles oído xurar que se o paso do tempo os obrigaba a camiñar lentamente, habíanse mirar máis a modo, para verse coma sempre. Quebrados. Anna Wheeler, Xe e Alexander Pell, I.
Reputados matemáticos e incansables traballadores pasaron anos tentando resolver a ecuación, en aparencia, máis sinxela, sen chegar a conseguilo. Descubrirían demasiado tarde que chegar xuntos ao inverno das súas vidas consistía únicamente en sumar os outonos de X aos de Y. Apoxeos e declives. Por que, camelia caprichosa? Por que dentre todas as formas imaxinables elixiches aquela que outorga unha beleza tan efémera, puntual e fráxil que ata o mesmo empeño do vento podería destruir? Mais agochando a túa delicadeza baixo un pano de pétalos de imposible simetría, xogas a ser flor para recibir, con cada novo sopro de vida, a admiración desbordada duns ollos espidos de todo prexuizo, asombrados ao contemplar semellante e caduco esplendor, outra, e por primeira vez. Xa ves, todo este alarde estilístico para dicirche, simplemente, que así te descubro eu cada mañá, precisa ou etérea, sempre virxinal. O reflexo. Co descaro que outorgan os anos, achégome a ti devagar. Bícote no pescozo e sorrís. Apostando a cabalo gañador, pechas os ollos. Non necesitas mirar. Sabes de sobra que o espello nos devolverá a imaxe de dous anciáns cheos de canas de amarse. Silabario. Ouribes. Cicel salgado aqueles beizos sinalando a témpera no brancor da carne, a sorte impropia que anticipa o froito, a vida en espertar atenazada, unha dualidade carente de ortodoxias, velida na sinxeleza, sen máis alarde que o atrevemento de nomearse. Mesmo poderiamos ser nós desafiando as horas, descompóndonos en infinitos areais rosáceos. A espera. A noite cae sobre nós, erató, como lápida de estrelas. Un silabario de emocións este momento, pois manierista é a pátina que cobre os recordos. Se acaso me concedeses un belisco do que Rimbaud de Verlaine testemunharon, se acaso, pois ti sabes do aroma que desprenden as cores cando casan, daquela xa podería eu deitar este escuro folio pálido e dirixir os meus pasos a onde ela, dormida e núa, agarda. Tenra impudicia. Quitarche as lentes, denudarche a mirada, vagar certeiro polo arrabalde da carne e atoparme co neno que fun na túa casa. Igual ca onte, abrazar o lume que escintila nas comisuras ata confundirmos os corpos, pois este pacto está forxado no compromiso da palabra, e nese xuramento profesamos: se cobizarte infinita é a méndua proibida, facer noite na brancura do teu peito é todo canto arelo, así presentes cultivarnos, así futuros construir. O bico. Conforme baten os días contra o reloxo, a chuvia molla imperdoable a fotografía. Expostos no chan, lonxe da intimidade que os viu nacer, os amantes de Clint comezan a esvaerse. As faces retórcense en formas hipnóticas, os corpos distancianse oleosos, e calquera intento da parella por aferrarse ao contacto é imposible. Van desaparecendo en gorde, inevitables. A xente na rúa, baixo o paraugas da presa, camiña allea ao fatídico desenlace. Esa tarde nós, noutro lugar, abrazámonos baixo o sol agradecido de febreiro. Aínda expostos, seguimos conservando o brillo orixinal. Última mirada. Cando desta luz quede nos meus ollos rastro exiguo e abandone o lastre do disfrace que carnal pesaba,
ou non nese momento aínda, se acaso un segundo antes, sabendo que toda materia significou apenas valor escaso e que un segundo é a alforxa cativa para tan singular viaxe, con lazo de esparto anuarei alfaias que desembarren o camiño. Serás a calma na miña última mirada. Serei por sempre na túa mirada limpa. Na orixe. Se durmo, son un meniño. Arrólame o latexo deses anos, e volven a min os reinos esquecidos, as festas en palacios de humildade, e os meus primos e irmás, esa estirpe inquebrantable de camaradería, batallando nos xardíns reais coas catapultas cargadas de mazás, o paintball dos 80, o sangue sabía a zume, forzaba a tregua, as feridas suturábanse con cuspe e terra, e a UCI eran as nais. Os sibaritas comíamos amoras en pratos de pedra improvisados, non sabíamos da asepsia. As distancias medíanse en anos luz, e había outros mundos ao pasar a curva. Conversábamos ata caer rendidos baixo a lúa tutelar do verán. E agora, se esperto estás comigo, a fala do teu alentar lévame de volta á orixe das palabras que curan. Terceira parte. Terra memoria. Como te chamas hoxe? Alzarán as súas copas os abstemios, borrachos de presa. Berrarán os mudos as súas súplicas. Herdarán os orfos, na lexítima, a forza dos pais. Chegarán á casa os vagabundos, ti levaralos. Nomearás os clandestinos, e estes sairán do cobo. Canta calma zumegou algún demente, e canta tormenta o máis racional. Que ollar transparente o daquel cego, e que bágoa derramada polo xordo cando te oiu chegar. Fas dubidar o que nunca tremeu, aclaras o indeciso, liberas o preso. Non se lamentará o que aproveitou as oportunidades, e collerá o tren, á fin, aquel que pensou que nunca volvería pasar. A algún avisaralo con tempo, para que poida marchar sen a pesada equipaxe do remordemento. A outros vestiralos co disfrace da sorpresa, baleirando berces e bambáns. E inda haberá quen te estea agardando, novos e vellos vadeando o mesmo sumidoiro, ese camiño tal vez trazado en perfecta conxunción antagónica, onde agachas a chave mestre que modifica as axendas, que anula a cita programada dos amantes que nunca chegarán a atoparse, do alento arrebatado na calma dun leito de sono, xa perpetuo, que fortuna. Non houbo aínda quen lle gañase o pulso aos miúdos brazos do reloxo. Atreveuse alguén? Que tan presente estás sempre, e que ignorada ao mesmo tempo. Segues agochándote na plumaxe aciveche dos teus emisarios, no pelello do fugaz ouveo aloumiñando a porta, nese cerúleo aroma, sobresaltado. Como te chamas hoxe? A túa ausencia, a Felis in memoriam. Cantas cores ten a vida, cantas delas falamos. Eu, que apadriñei castaños e nogueiras, que saciei con man voraz a súa fame e un xin penitente a magoada veta. Eu, que aloumiñei cada lasca derramada en agradecemento, cada feitura ponderada, cada necesario xesto. Eu, que atopei respostas na mudez, hoxe calo. Non sei dicir de que cor é a túa ausencia. Debilidade da memoria. A visitación longueira e irís, en recordo. Ela quixera encher de veráns os alambiques, extraer do fósforo o néctar, saír de vez do tepidario. Pero ela non é senón quietude ou clareeira, unha maraña na madeixa, a noite mesma. As faragullas que guiaban o camiño foron comestas pola couza moito antes de partir. Só un rastro na néboa remanece, e non hai candil, aceite nin luz que alumee o suficiente.
As apalpadas inicia a última viaxe. Había moito tempo que miña avoa non era xa mai da miña mai. A figueira, a Jesús Varela Pereira, que xa está con ela, en recordo. Como o olmo vello de Machado, tamén el agardou polo milagre da primavera. El, que non sabía de versos nin escolas, que de contemplala fixo a súa devoción e do silencio arrincou caricias na ingravidez das tardes, na fútil contenda do reverbero, engastadas no continuo as mesmas formas. Este ano as velutinas acaban cos figos, están inzados delas, levade algúns, antes de que podrezan. Se as coñecese, empregaría palabras como miríade, sempiterno ou Anubis, pero só coñeceu a aspereza do wolframio, as noites de resío e fábrica, a madeira, os montes, terra mollada. Apoiado no caxato, nunha sorte de equilibrio imposible, o brazo en ángulo, 95 graos, igual que a árbore fendida polo raio, sábese vencido. Apenas un século son moitos anos, xa vivín demasiado, prognostica. Perde coidado, avó, descansa ao pé da túa figueira, xa estás a salvo no poema. Días de inverno e fedor a loito. 1. Que lonxe todo agora que tan cerca estás, que irrecoñecible. Lonxe a infancia aquela de milleira e obediencia, de gando e estrume, buceira e tributo. Que lonxe tanta fartura de pasar fame, de quentarse a calor da adornada esperanza, de tanta candea en procesión, a recompensa polas mentiras inocentes, que lonxe, a suor dos bicos tutelados, os prolegómenos no pespunto da saia, a irrefreable curiosidade, lonxe, a mancha aquela no vestido de noiva, a maleta inzada de lembranzas desecadas, o bálsamo das túas faltas de ortografía, o tempo detido no teu retrato, lonxe tamén, a ansiada carta que xa nunca chegaría. Arrincaron unha tarde do fugaz abrazo da vida. Arrincaronma, e eu estaba lonxe. 2. Xa non quedan, a túa chegada, flores aladas. Ousando voar, pereceron. As súas plumas, esqueletos de zume, alimentan a terra engurrada. Xubilosas regresarán, cando non me pertenzan. Non agardaron os virrios a túa vinda. Os seus pétalos, silenciosos viraventos, sucan agora, hai tempo xa, terra fecunda. Tan só eu por ti agardo, coas mans espidas e os zapatos lustrosos, que a túa cálida choiva cubra, sosegada, o meu corpo estéril, que sacien as miñas vaguas a sede dos teus corvos. Xuntos marcharemos, cando ninguén nos vexa. 3. Mais canto custa espirse do livián traxe da vida. Hoxe non me recoñezo. Véxome decadente vangloria, en sumido esplendor. Véxome minguada fortaleza. Véxome e teimo en asirme o adxectivo, lacerado, descoidando o protocolo da rima. E minto. É mentir esta interpretación do último acto tralo pano que guillotina, esta espontaneidade por desmemoriar o que se dixo, e o que non. E son mentiras as mentiras, e son placebo cíclico, inxectada credulidade, negación. O único certo é a efervescencia do teu recordo, anegando de esquecemento os regos murchos desta cansa fronte. 4. Dos meus son o último. Maio tamén se foi, porque vimos para marchar, sexa, pois. 5. Atrás deixo pechadas as fiestras da casa grande, xa cega.
o harmonioso ganir das contras baténdose en retirada, e o latexo da túa falla, aguillón da memoria. Deixo enxugar as treboadas no tendal oxidado do innecesario. Esta viaxe require lixeireza. Dunha face rebellida, impregnados os espellos, e a leña amoreada para o longo inverno que tiña de vir. Despréndome do macilento pestanexar dos anos, da parsimonia do tempo en lenta emboscada, da efémera e irresoluta andaina. Queda o pan valorecendo na mesa.